nunca sabe un onde vai aparecer unha idea para facer un vídeo. E isto mesmo foi o que me ocorreu hoxe un sábado calquera, dun mes calquera e dun ano calquera, indo coa miña familia a un sitio novo. E estando ali, dixen, coño, este sitio é un sitio perfecto para atraer o alumnado. Así que vou facer un vídeo para enseñar na canle de YouTube e se vos pode servir como unha actividade extraescolar a onde traer o alumnado, pois moito mellor. Ao final do vídeo contareivos para que idades a recomendaría eu, onde está o sitio e algunha cousa máis. Así que agora vou vos deixar coa intro e despois ides ver un vídeo sobre este sitio que espero que vos guste como me gustou a min. Que tal? Gustouvos? Espero que tanto como a min. A verdade é que a min resultoume un lugar moi fermoso e onde atopei a verdade que moitísimas cousas que ver e paseino moi ben. Pero é que realmente o que acabades de ver non é un só espazo, son dous. Un é a Aldea das Formigas que está en San Clodio de Aguiar e outro é unha área recreativa que está en Outeiro de Rei. E por que vos falo destes dous lugares? Pois moi sinxelo, porque para min sería o ideal para poder planificar con éxito a actividade extraescolar. En primeiro lugar, faría unha visita de hora e media, 2 horas, á Aldea das Formigas, onde os alumnos e alumnas podedelos deixar ao seu aire, é un sitio que non ten perda ningunha, ides poder controlalos moi facilmente, e despois desa visita, iría a área recreativa de Santa Isabel en Outeiro de Rei, que xa veredes agora no mapa que vos vou poñer, que queda moi pretiño, e ali poderedes comer un espazo super amplo onde non ides a topar ningún problema para encontrar mesa e asento onde sentar. Como vos dicía agora, paso a ensinárvolo no mapa que a verdade vos vai quedar moito máis claro onde se sitúa todo isto. A Aldea das Formigas, como podedes ver nesa boliña vermella que aparece agora nas vosas pantallas, sitúase ao norte da cidade de Lugo, concretamente no concello de Outeiro de Rei e na aldea de San Clodio de Aguiar. Chegar é moi sinxelo porque, como vedes, Google Maps contén no seu mapa directamente a Aldea das Formigas. E canta distanza temos desde aquí ata a área recreativa onde comeremos en Outeiro de Rei? Pois moi pouco, como acabades de ver aquí, son 15 minutos, 10 km. É dicir, está moi pretiño. Por último, vou vos contar para que idade recomendaría eu esta actividade extraescolar. A verdade é que, nun primeiro momento, a miña cabeza fíxome pensar que sería moi axeitada para infantil e primaria. Pero agora, unha vez que estiven ali e madurada esta primeira idea que tiña, penso que non estaría tampouco desencamiñada aos primeiros cursos da ESO, porque realmente os materiais que empregaron para facer todo isto que se ve ali é todo material reciclado. Entón podes aproveitar, por exemplo, para facer algunha unidade didáctica relacionada coa reciclaxe e co aproveitamento
deste tipo de materiais. E tamén se podía aproveitar para facerlle ver ao alumnado que no rural tamén se fan cousas que son moi dignas de visitar. De feito, o día que eu estiven estaba aquilo a tope. Ben, penso que xa está ben de facer spoiler sobre a Aldea das Formigas e a área recreativa de Santa Isabel. Realmente podría contarvos algunha cousa máis, pero case prefiro que veñades vos velo cos vosos propios ollos. De paso que vides, por suposto, parade en Lugo e avisádeme que nos tomamos algo. Veña, un saúdo e vémonos no seguinte vídeo. Chao!